One foot in front of the other. Saúdos e benvidos a unha nova edición de Padexando. Estamos no Barco de Valdeorras, a localidade de Ourensá, que na fin de semana do 7 e 8 de abril exerceu de capital española do piragüismo en Augas Bravas. Aquí se celebrou a xornada inaugural da Liga de Descenso desta modalidade, a primeira Copa de España, Clásica e Sprint, e Campeonato de España Patrullas Clásica, que a súa vez tamén serviu para a disputa do Campeonato de Galicia de Descenso en Augas Bravas, títulos estatais e autonómicos os que se puxeron en xogo no Río Sil, nesta cita organizada polo Club Fluvial O Barco. Comezamos o repaso á competición coa Copa de España de Sprint individual. A saída dábase en da zona das Casas Baratas e os padexeiros tiñan que completar unha distancia aproximadamente de 300 metros, dúas quendas, sendo o resultado final o mellor tempo das dúas. Estamos vendo imaxes dos tres primeiros clasificados. No senior C1, a terceira posición correspondeulle a Alan Pardilla do Sícoris, a segunda a Manuel Freire do Fluvial de Lugo e a primeira a Rodrigo Ramos do Capitán Nemo, un crono de 53 segundos e 71 centésimas. Imos agora cos cadetes C1, Aritz Azanza do Santiago Tarrac conseguiu a terceira posición. Fíxense a velocidade a que descendían as augas do Río Sil o seu paso polo Barco de Valdeorras, moitísimo caudal, preto de 360 metros cúbicos, consecuencia das máis que abundantes chuvias caídas durante os últimos meses. Co segundo posto nos cadetes fíxose Eric Gillard do Sícoris e o título estatal nesta categoría foi para o seu compañeiro de equipo, Biel Novau, o representante desta estructura con sede en Lleida. Novos pasamos a proba raíña feminina de kayak. O Sícoris Club Ilerdense tamén dominou nas seniors. Alba Oronic adxudicouse a terceira posición. No segundo posto clasificouse esta padexeira que temos aquí arrancando, Paula Grijalva do Santiago Tarrac. A competidora do conxunto vasco protagonizou un emocionante pulso polo ouro con Laura Miralles do Sícori. Grijalva rematou segunda en ambas quendas e o seu mellor rexistro quedou a 29 centésimas da gañadora Miralles, que venceu cun tempo de 55,93. A mellor galega foi Marta Paradelo, do club local Fluvial O Barco, que concluiu sexta. Onde xamos as competicións femininas, e nas cadetes, cada un seguiu aumentando o seu botín de triunfos o Sícoris Club. Andrea Águera deulle o ouro. Entre as padexeiras máis novas, o equipo de Lleida. Nas dúas quendas, a catalana conseguiu baixar do minuto. Polo indomable Río Sil, nos ter en acción os veteranos no K1. Os participantes locais ian ser os grandes triunfadores, asinando o segundo e o primeiro posto. Rafael Herrera do Sícoris bateu na pugna pola terceira praza a Darbiz Armesto do Fluvial de Lugo, pero nada puido facer ante o poderío dos anfitrións. Fernando García apropiouse da prata cun mellor descenso de 47,70 e 90 centésimas máis rápido que el baixou o seu compañeiro do Fluvial O Barco, Bernardo Sánchez. E temos o gañador movéndose como peixe na auga nun escenario que coñece a perfección. As alegrías para o club organizador deste evento non ian quedar aí nesta disciplina de sprint. No K1 senior masculino tamén obtivo ouro. Houbo dos metais galegos nesta categoría, na que as diferencias entre os 4 primeiros resultaron mínimas. Marcos González do Fluvial de Lugo rematou terceiro, impoñéndose por 18 centésimas no duelo polo bronce con Sergio Ruiz do Fluvial O Barco. Ainda máis emocionante estivo a batalla polo ouro Guillermo Fidalgo do Pico Azul de León. Puxolle realmente complicadas as cousas ao vencedor final. O seu mellor tempo tan só se quedou a 3 centésimas do marcado por Jesús Rodríguez do Fluvial O Barco. O
padexeiro local detivo cronómetro en 45:30, o mellor rexistro de todas as categorías. Outra coroa que non se lle escapou aos galegos foi a do K1 Xuvenil. Nicolás Díaz do Montaña Quixós sería o máis rápido. O padexeiro do Clube de Monforte subiría ao podio escoltado por Vlad Ionut do Sicori Club de Lleida, que terminou terceiro, e polo segundo clasificado, Daniel Martín. Os tres primeiros estiveron tremendamente parellos, cunha diferencia de 45 centésimas. Aquí imos ter a entrada na liña de meta de Nicolás Díaz, o do Quixós, apurando ata o final, elevándose o título cunha marca de 45:51. Regresamos á liña de saída para presenciar o que aconteceu no K1 cadete. Collendo velocidade nesta zona máis tranquila, temos a Aritz Azanza do Santiago Tarrac. O vasco ocupou a terceira praza. As dúas primeiras pertenceríanlle ao Sicoris Club. Os ilerdenses situaron no segundo posto a Jordi Teixidó, sen tempo de 52:20. Na segunda quenda só sería rebaixado tamén na serie final polo seu compañeiro Eric Gilar, subcampeón en C1 e gañador no kayak, tras de ter o reloxo en 51:64. Só restaba unha categoría para que chegara ao seu fin o programa desta primeira xornada. No C1 senior feminino, Lucía Cabo do Montaña Quixós colgouse a medalla de prata. 9 segundos máis rápida que a padexeira do Clube Monfortino foi Paula Grijalva do Santiago Tarrac. Por último, encargáronse de baixar o pano os padexeiros do C2 senior masculino. Na única competición por parellas nesta Copa de España de Sprint, o Montaña Quixós colleitou unha prata coa embarcación formada por Andrés Saco e Nicolás Díaz. Os monfortinos remataron por detrás de Xavier Miralles e Alan Padilla do Sicoris. O club pilardense tamén se fixo coa victoria na clasificación xeral por equipos, co Santiago Tarrac segundo e o Montaña Quixós terceiro. Na ceremonia de entrega de medallas, varios triunfadores galegos. Bernardo Sánchez do Fluvial impúxose no K1 veteranos, tamén quedou na casa o K1 senior con Jesús Rodríguez, e Nicolás Díaz do Quixós venceu no K1 xuvenil. Moitos sorrisos, foto de familia para poñer o punto seguido a esta cita do máximo nivel estatal no barco de Valdeorras. O domingo pola mañá chegaba o momento doutra modalidade. Das distancias curtas pasamos ás longas. Copa de España Clásica, unha disciplina na que se realiza un traxecto de case 4 kilómetros. Comezaron con forza os galegos no C1 senior. Andrés Saco do Quixós colgouse o bronce. Segundo situouse o catalán Alan Padilla do Sicoris. E Manuel Freire do Fluvial de Lugo conseguiu o dobrete. Venceu na Copa de España e polo tanto proclamouse campeón galego. Xa non houbera auga abondo, a chuvia fixo acto de presenza e por motivos de seguridade a organización tivo que modificar o percorrido previsto. Nestas duras condicións descenderon polo SIL os cadetes no C1. Terceiro posto para Daniel Isasa do Santiago Tarrac, segundo o seu compañeiro de equipo Aritz Azanza, e repetiu éxito o mesmo padexeiro que triunfou na disciplina de sprint, Biel Novau do Sicoris. Fíxense no gañador este dorsal 104, a habilidade e a forza que tivo que demostrar para avanzar cara a liña de meta. O club ilerdense tampouco deixou escapar o triunfo nas cadetes C1. Andrea Agueras competiu contra sí mesma no barco para levarse un dobrete. Tamén repetiu éxito a súa compañeira Laura Miralles no K1 senior. Na cita máis agardada entre as mulleres, o Sicoris adxudicouse as dúas primeiras prazas do podio. Coa terceira quedouse Paula Grijalva do Santiago Tarrac e Marta Paradelo do Fluvial. O barco foi a primeira clasificada galega. Ninguna das rivais pudo chegarse ao ritmo das dúas primeiras. Alba Oronic apuntouse a segunda posición a 11 segundos da gañadora Miralles. Aquí temos a gran triunfadora no kayak durante a fin de semana. Miralles non se relaxou despois de ter vencido no sprint e na clásica soubo adaptarse mellor que ninguén á exixencia do percorrido. As clasificacións estaban sendo moi similares ás do sábado. Esa tendencia continuou no K1 veteranos para a ledicia do clube organizador, que se fixo coas dúas primeiras prazas. O podio foi o mesmo que en sprint. Rafael Herrera do Sicoris superou a David Armesto do Fluvial de Lugo na batalla polo bronce. Segundo na súa casa, no barco de Valdeorras, terminou Fernando García do barco Fluvial, mentre que o seu compañeiro de equipo Bernardo Sánchez
non deu ningún tipo de opción ao resto de participantes. Impúxose con 27 segundos de marxe, rubricando o terceiro mellor rexistro de todas as categorías. 7 minutos e 42 segundos. Exhibición total de Sánchez. Non puido o barco fluvial revivir o dobre título da xornada anterior, porque desta vez escapouse o triunfo na categoría raíña masculina de K1. Iso sí, os anfitrións colgáronse dúas medallas. A de bronce protagonizouna Sergio Ruiz e a de prata pertenceulle a Jesús Rodríguez. O gañador en sprint tivo de conformarse nesta ocasión co segundo posto. Por algo menos de 4 segundos, dobregouno Guillermo Fidalgo do Pico Azul. O representante do conxunto leonés, que o día anterior fora segundo, venceu tras completar o percorrido en 7 minutos e 29 segundos. A mellor marca de todos, cantos se lanzaron río abaixo. Copa de España Clásica, as dúas últimas probas individuais serían as máis igualadas. No K1 xuvenil, os tres primeiros remataron separados tan só por 12 segundos. Nicolás Díaz, do Montaña Quixós, foi un dos implicados neste duelo a tres bandas. O padexeiro da entidade monfortina sería terceiro a 12 segundos do gañador. Entre os dous primeiros, a diferencia limitouse a 30 décimas. Daniel Martín acariciou un triunfo que Vlad Jonut do Sikoris conseguiu nun final de infarto. Aquí temos a actuación do vencedor, que na sprint acadara o terceiro posto. As cousas foronlle mellor na proba de fondo e tras 8 minutos e 43 segundos de esforzo obtivo a primeira posición. A pugna que mantivo a incógnita ata o final foi a que se presenciou no K1 cadete masculino. Os tres padexeiros que alcanzaron o podio movéronse nunha marxe de 8 segundos. A terceira praza fíxose Aritz Azanza, do Santiago Tarrac. Malia que estivo moi preto, o vasco non puido evitar que o Sikoris se adxudicara o ouro e a prata. Jordi Teixido subiu ao segundo chanzo do caixón, logo de concluir a 1 segundo e 52 centésimas do seu compañeiro de equipo, Eric Gillard. Vendo o percorrido do triunfador cadete, un treito inicial máis tranquilo para despois adentrarse nunha zona de máxima exixencia. Gillard convertiuse nun dos grandes triunfadores deste evento e aínda obtería unha cuarta medalla. Para finalizar esta Copa de España Clásica, novo éxito do Sikoris no C2 Senior, Xavier Miralles e Alan Padilla triunfaron na categoría por parellas. O club vilardense ocupou o primeiro posto na xeral por equipos, co Santiago Tarrac segundo e Montaña Quixós terceiro. Deixamos as competicións individuais, seguimos co Campeonato de España de Patrullas Clásica, esta modalidade por tríos, que se disputa no formato de contrarreloxo por equipos, nos que os componentes de cada conxunto non poden distanciarse en máis de 10 segundos. No K1 cadete o Sikoris presentou a Eric Gillard, Jordi Teixido e Biel Novau para levarse a vitoria. Para rematar os cadetes, os equipos do K1 Senior foron os encargados de poñer o broche a estes 2 días de augas bravas no barco de Valdeorras. Lanzábase polo Sil o terceto do Sikoris, integrado por Xavier Miralles, Germán Jiménez e Rafael Herrera. O conxunto catalán alcanzou a terceira praza con 2 segundos de vantaxe sobre o Pico Azul de León, que concluiu cuarto. Os clubes galegos impuxeron a súa lei nesta disciplina e acapararon as dúas primeiras posicións. Aquí temos os metros iniciais do Fluvial de Lugo, que asinou a segunda praza con David Armesto, Marcos González e Manuel Freire. Este trío cubriu o percorrido en 8 minutos e 15 segundos, mellorando en 2 segundos a marca do Sikoris, pero quedándose a 24 do equipo local. O Fluvial o Barco acadou un triunfo moi especial na súa casa con Bernardo Sánchez, Jesús Rodríguez e Sergio Ruiz.
eran os principais favoritos a vitoria e cumpriron cos pronósticos anotándose este Campeonato de España Patrullas. Posaban os gañadores para foto e deste xeito remataba a actividade no Río Sil. Atendendo os resultados desta segunda e última xornada, había que coroar os triunfadores, comezando polos da Copa de España Clásica, cerimonia de entrega de premios nas instalacións do Clube Fluvial O Barco, con recoñecemento para todos os vencedores nunha cita marcada polo altísimo caudal que presentou o Sil. Este año ha estado muy bien porque como había mucha agua, pues había más nivel y la competición estaba más complicada. Entonces este año perfecto. Estaba duro, el caudal del río estaba bastante alto, hace que notes más dureza en el agua a la hora de competir, pero bueno, está para todos igual e bien, contento. Recibindo as súas medallas os grandes protagonistas do Campeonato de España de Patrullas, co Fluvial O Barco como gran vencedor na categoría senior. La prueba fue muy bien, conseguí ganar hoy el campeonato gallego y ayer también tuve muy buenos resultados, gané la Copa España Sprint y no me puedo quejar. Premios para os tres mellores na clasificación por equipos e o acto pechouse co reparto de títulos do Campeonato de Galicia. Jesús Rodríguez no K1 Senior, Nicolás Díaz no K1 Juvenil, Manuel Freire no C1 Senior, Marta Paradelo no K1 Senior e Bernardo Sánchez no K1 Veteranos. Subimos cerca de 360 metros cúbicos, entonces por cuestións de seguridade pues, houve que modificar o percorrido e bueno, quedou un pouco deslucido. Tampouco cerraron o grifo da chuvia e bueno, outro ano será millor. Despedímonos do Barco de Valdeorras e agardámolos na próxima cita con Padexando, o programa do piragüismo galego.